Acceder a unha vivenda será máis sinxelo para os traballadores que buscan establecerse no rural. A Xunta anunciou unha nova liña de axudas para rehabilitar inmobles cunha finalidade vencellada o emprego en concellos de menos de 20.000 habitantes. Poderán solicitalas empresas, os propios concellos e tamén particulares. O presidente da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios sinala o Adif como responsable do accidente de Adamuz en que morreron 46 persoas. Aludiu a un problema de gobernanza e de xestión. No Senado tamén compareceu hoxe o presidente do Adif, que nega o roubo de probas e rexeita dimitir. Comezou en Vigo o xuízo pola trama das narcolanchas. No banco dos acusados, 11 persoas vinculadas cunha suposta organización dedicada a financiar a construción e transporte de planadoras de alta velocidade. A Fiscalía pide pros acusados entre 2 e 9 anos de cárcere e multas que suman preto de 95 millóns de euros. A princesa Leonor voa por segunda vez en solitario. É parte da súa formación na Academia do Aire de San Javier, en Murcia. A Casa Real difunde estas imaxes o mesmo día en que coñecemos que tras rematar a súa formación militar, dona Leonor estudara Ciencias Políticas na Universidade Carlos III de Madrid. Boas noites, comezamos. A Xunta lanza unha nova liña de axudas para facilitar o acceso á vivenda en zonas rurais. Serán apoios para rehabilitar casas ou edificios en concellos de menos de 20.000 habitantes que deberán destinarse a traballadores. Gloria Varela. Sí, o Goberno galego quere cubrir as plazas vacantes e tamén fixar poboación no rural e para iso é importante facilitarlles a vivenda aos traballadores. Por iso a Xunta destina 1,5 millón de euros para que nos concellos de menos de 20.000 habitantes, tanto os propios municipios como as empresas ou os particulares, rehabiliten inmobles que logo destinen aos traballadores. O importe destas axudas oscila entre os 30 e os 75.000 euros. A falta de man de obra nos pequenos concellos únese moitas veces á escasa oferta de vivenda para os que buscan un emprego fora dos grandes núcleos. Ante esa dobre demanda, a Xunta publicará na primeira quincena de maio unha nova orde de axudas para rehabilitar casas ou edificios inacabados en concellos de menos de 20.000 habitantes que se destinen a persoas que vayan traballar a zona. As axudas poden ir desde os 30 ata os 75.000 euros, dependendo da entidade de rehabilitación, e a condición que se vai poñer é que teñen que destinalas polo menos 10 anos para que vivan as persoas que veñen traballar. Poden solicitalas particulares, empresas que contraten eses traballadores ou os propios concellos cuns requisitos. Teñen que estar como máximo as vivendas a 15 kilómetros do lugar onde vai traballar esa persoa. Terán preferencia aqueles traballadores de sectores estratégicos, automoción, naval, TIC, eido forestal ou coidado de maiores. Tamén terán prioridade na puntuación para acceder ás axudas os galegos do exterior que se acolleran a programas para retornar a Galicia a traballar ou a estudar e decidirán quedar aquí. A planta de Alcoa na Mariña vai recibir 40 millóns de euros para impulsar o proceso de descarbonización. O Goberno Central confirmou que é unha das empresas beneficiarias dos fondos europeos. Tras un período de paralización, a planta de Cervo retomaba hai unhas semanas a actividade das cubas de aluminio. Esta inxección permitirálle á factoría modernizar o seu sistema produtivo. Alfonso Rueda fixo o balance da súa viaxe á China. Confía en que os contactos que mantivo con empresas da automoción ou das renovables que prevén investir en Europa den resultado, pero pide prudencia. Formamos parte desa territorio obxectivo que escoiten as vantaxes e as posibilidades de facelo en Galicia. Por lo tanto, entender que a delegación galega que eu encabecei era o obxectivo que levaba. O resultado verémolo. Eu pedín prudencia dende o principio e a sigo pedindo ata que se adopte unha decisión final. Máis asuntos deste luns. O estado de saúde de Jordi Pujol impedirá que declare no xuízo pola fortuna da súa familia oculta en Andorra. Un exame médico acreditou que o expresidente da Generalitat presenta unha deterioración grave das súas capacidades cognitivas, polo que a Audiencia Nacional o exime de comparecer no proceso aos seus 95 anos. Con todo, a causa continúa para os seus 7 fillos, que terán que prestar declaración ante o alto tribunal. E o xuízo do caso Kitchen chega ao seu ecuador. Soraya Sáenz, de Santa María, afirma que non tivo constancia desta operación durante a súa etapa como vicepresidenta do Goberno. Sáenz de Santa María
que daquela era tamén responsable do Centro Nacional de Intelixencia, negou a participación do CNI no seguimento a Luís Bárcenas. Na xornada de hoxe tamén declarou o exsecretario xeral do PP, Javier Arenas, que asegurou descoñecer se Bárcenas tiña unha grabación cunha conversa súa. E no Senado comezou a comisión de investigación sobre o accidente de tren de Adamuz en que faleceron 46 persoas. Esta tarde, o presidente do Adif defendeu que non houbo mala praxe e negou toda a responsabilidade no sinistro. O presidente do Adif insiste en que non está aprobado aínda que o accidente se producira por unha rotura da vía. Defendeu que os protocolos de mantemento eran os correctos e eludiu calquera responsabilidade no sinistro. Por iso, di, non pensa dimitir, como lle pediu o Partido Popular. Yo quiero saber si va a dimitir. No va a dimitir, ya le digo yo. Usted me dice eso, yo digo, creo que porque no le deja el ministro, porque usted no es más que un escudo en estos momentos para el ministro. No he hecho nada que por acción o omisión pudiera haber tenido que ver algo con el accidente. Y lo que he dicho es que si en el devenir de los hechos se demuestra lo contrario, presentaré mi dimisión. Previamente compareceu o presidente da Comisión de Investigación de Accidentes Ferroviarios. Sin apuntar a unha causa concreta do sinistro, sí que aludiu a problemas de xestión e gobernanza. Mi opinión personal es que se ha empleado mucho dinero, pero mal empleado. Que se ha empleado mucho dinero, pero mal empleado. Creo que hay un problema de gobernanza, hay un problema de gestión. Yo, aunque ya sé que es pecado decirlo, yo no estoy en absoluto de acuerdo con una separación gestión de infraestructura y operaciones. En calquera caso, Iñaki Barrón considera que o de Adamuz foi un accidente fortuito cunha alta dose de mala sorte. O Partido Popular destaca a estabilidade e a boa xestión dos gobernos populares en Galicia a un ano das eleccións autonómicas. A secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, presidiu esta tarde o Comité das Cidades, en que os líderes do partido nas 7 grandes urbes galegas compartiron proxectos. Paula Prado puxo en valor a moción presentada polo PP en Lugo con Elena Candia á fronte para sacar, dixo, a cidadanía da parálise do goberno bipartito do PSDG e o BNG. O Partido Popular, con Elena Candia á cabeza, pois que fixo? Pois presentar un plan de rescate para Lugo, unha moción de impulso con 45 medidas destinadas a resolver os problemas dos veciños e veciñas. Se o Partido Popular de Lugo cree que con esas 45 medidas se resolven moitos problemas, eu estou convencida de que serán capaces de facelo, porque vanse a dedicar a traballar, non a enredar entre eles, nin a liortas internas. O Goberno repara a inxustiza que sufriu Dolores Vázquez, acusada sen probas do asasinato de Rocío Báninkoff. Hoxe recibiu a medalla á promoción da igualdade. Sufriu un linchamento social por ser lesbiana e pasou máis de 500 días en prisión. A galega agradece o recoñecemento e di non guardar rancor. No Día da Visibilidade Lésbica, Dolores Vázquez recibe a medalla á promoción dos valores de igualdade. A súa orientación sexual alimentou a falsa acusación que a levou a ser detida e condenada polo crime de Rocío Báninkoff. Lembro que lle dixo unha funcionaria do cárcere o último día do xuízo. No tenga mucha esperanza, porque usted ya ha sido condenada antes de entrar aquí. Mucho me temo que va a volver. Sen probas, un xurado popular condenouna a 15 anos de prisión. Yo soy inocente, señores, y quiero que la justicia vea mi inocencia. Yo no debería estar ahora aquí justificándome. Un proceso ateigado de irregularidades e mentiras alimentadas pola presión mediática. Dolores nin sequera era parella da nai da víctima, como se dixo. Todo eso fue un montaje, mentira. Ella había hecho su vida 2 o 3 años antes. Y yo también. Non absolveron ata que outro crime levou ao cidadán británico Tony King e o seu ADN estaba tamén nun cigarro preto do cadáver de Rocío Báninkoff. Pero declarada inocente, o estigma era tal que Dolores tivo que marchar do país. 26 anos despois pode volver ser, en Betanzos, a muller que era. Yo non les guardo ningún rencor. Aínda non recibiu ningunha compensación polos máis de 500 días que pasou en prisión e o calvario que sufriu durante anos. Estamos en Portugal, onde o Parlamento votou a prol de prohibir a exhibición de bandeiras ideolóxicas ou partidarias en edificios públicos. Brais Suárez. Sí, o Parlamento portugués votou a favor de prohibir a exhibición de bandeiras de partidos políticos, asociacións ou ideoloxías en edificios ou monumentos públicos baixo multas de ata 4.000 euros. Isto afectará a bandeiras de apoio a Ucraína ou Palestina, por exemplo, pero a oposición o identifica como un ataque directo á bandeira LGBTI.
Estamos de volta en Galicia. Comezou o xuízo contra a suposta rede de narcolanchas con sede en Vigo. Unha dúcia de acusados enfróntase a entre 2 e 9 anos de cadea por fabricar e transportar este tipo de embarcacións prohibidas. Alejandro Álvarez. Sí, hasta mediados do mes de maio, Pablo, sentarán no banco dos acusados 11 persoas e tamén unha empresa de transportes do Porriño. Os supostos cabeciñas desta trama estaban asentados en Barcelona e a Fiscalía cree que esta trama financiaba a construción de narcolanchas aquí en Galicia e tamén en Portugal para despois poñelas a disposición dos narcotraficantes. Lembremos que aquí no noso país, en España, dende o ano 2018 está prohibida a construción deste tipo de embarcacións. A Fiscalía pide para estas 11 persoas penas de prisión de entre 2 e 9 anos e tamén multas económicas que entre todas sumarían 95 millóns de euros. Tras máis de 4 anos de investigacións e 4 aprazamentos, arrinca o xuízo pola trama das narcolanchas. A investigación naceu en 2021 nunha nave do polígono vigués de Cotogrande. Varios GPS ocultos nos cascos alí almacenados levaron a Garda Civil a desmantelar unha suposta organización dedicada a financiar a construción e transporte de planadoras prohibidas en España desde 2018. Para esquivar esa prohibición, os motores instalábanse no norte de Portugal. A empresa do Porriño, que transportaba os cascos, está entre os 12 acusados. Non movía lanchas, movía cascos. Os cascos non teñen velocidade, evidentemente. Non son de alta velocidade porque non levan nin motores, nin temas eléctricos. É unha mercancía legal. Tamén están inculpados os responsables das naves onde se agochaban as embarcacións. As súas defensas alegan que non sabían o que albergaban. Pero a su vez él había subarrendado esa nave y no tiene ninguna vinculación ni con ninguna de las embarcaciones ni con el resto de acusados. Algúnas desas 18 planadoras fabricadas en Galicia reapareceron en incautacións de haxís no Estreito de Xibraltar. Os acusados afrontan penas de 2 a 9 anos de cadea e multas de 95 millóns de euros. O xuízo durará como mínimo ata mediados de maio. Os veciños do barrio de Freixeiro en Vigo mobilizáronse esta tarde para denunciar a inseguridade e o abandono, din, da zona. A gota que encheu o vaso para estes veciños foi o último incendio nun edificio abandonado que rematou con 3 persoas feridas. Denuncian a existencia de narcopisos con ocupas que atemorizan o barrio e protestan polo mal estado das beirarrúas e das instalacións deportivas. Os veciños din sentirse abandonados polo Concello. Es un barrio abandonado por parte del Concello de Vigo. Aquí hace más de 5, 6, 7 años que no se hace ningún tipo de obra. Tenemos agujeros por todas las esquinas del barrio, las aceras están rotas y cada año salen 40, 50 calles que arreglan. A nosotros hace muchísimos años que no toca nada aquí. E hoxe puidemos ver os tremendos danos que a treboada de onte provocou nunha carnicería de Ourense. 3.000 kilos de carne fresca, alrededor de 1.000 conxelada e uns 7.000 kilos envasados e listos para distribuir por carnicerías e restaurantes de toda Galicia. Esas son as perdas en mercadoría que deixou o incendio, as que se suma outro diñeiral en maquinaria. Expandiuse tan rapidamente que en media hora nin bombeiros nin nada. E colleu tanta combustión, tanto calor, que, digamos, pues derreteu incluso a media extracción, baixou techos e, bueno. O lume iniciouse na tardiña do domingo coincidindo coa treboada. Os veciños escoitaron 2 tronos grandes momentos antes de ver o fume. Tamén atribúen a treboada a caída desta árbore na traseira do edificio. Comentouse que houbera unha tormenta moi fuerte, un minuto que viñeron 2 tronos, que sentiran 2 tronos moi fuertes, é o que se comentou. O propietario da carnicería aventura que tardará meses en volver a abrir á vista dos danos que se produciron. Un asunto máis en crónica xudicial. En Vigo, un entrenador dun club deportivo acaba de ser condenado a 1 ano e medio de cárcere por enviar unha imaxe pedófila a un grupo de WhatsApp de menores. Patricia Vilar. Sí, o home que estaba en prácticas entrenaba un equipo de 22 mozos e mozas de 14 e 15 anos cos que tiña un grupo de WhatsApp. Foi a ese grupo onde mandou unha imaxe dun neno mantendo relacións sexuais cunha muller adulta. A Fiscalía cualificou este feito dun delito de distribución de pornografía infantil e outro de exhibicionismo e provocación sexual e pediulle unha pena de 1 ano e medio de cárcere. Non chegou a celebrarse o xuízo porque o home aceptou a condena que ademais implica a inhabilitación durante 2 anos de calquera traballo que traia aparexado o trato con menores de idade. Ademais, ten que someterse a un programa de reeducación sexual.
Grazas, Patricia. A Garda Civil interveu no Concello de Mos máis de 1000 perfumes de contrabando. Estaban acochados en caixas nun almacén vinculado á distribución de mercadoría. Mónica Fernández. Sí, os asentes da Patrulla Fiscal da Comandancia de Pontevedra interviron un total de 1056 envases de perfumes nun almacén de Mos. Os asentes inspeccionaron as instalacións en presenza do propietario, un home de nacionalidade china, e atoparon máis dunha veintena de caixas con perfumes procedentes de Marrocos. A mercadoría, que podería cadar un valor de case 132.000 euros, non contaba coa documentación precisa. O propietario tampouco puido aportar facturas, polo que se procedeu ao precinto dos produtos por un suposto delito de contrabando. Hai que ser sinceros, copiar sempre se copiou nos exames. A diferencia é que agora a tecnoloxía fai cada vez máis complicado cachar os trampulleiros. En Cidade Real colleron a un alumno cun kit de espía copiando no teórico de conducir. Este pequeno orificio na mochila gravaba a pantalla do exame mentres alguén daba as respostas dende o exterior cun pinganillo. As tecnoloxías van por diante, entonces, bueno, hasta que as pillas, pois xa pasaron o millor uns cuantos. É a última trampa detectada no exame teórico de conducir, onde outros xa foron cachados con micrófonos e lentes intelixentes. En caso de que os pillen, son 500 euros de multa e logo 6 meses de inhabilitación. Pode sair caro, pero no exame de conducir, na ABAU, nas probas do MIR, últimamente foron varios os alumnos pillados con este tipo de dispositivos. Pero que é difícil de controlar, porque que prohíbes levar gafas e obligas a levar lentillas. Porque ahora hai hasta maneras de que la luz que sale poder desactivarla, entonces que se dice xente que o fixo e sacou un 10 sen problema. En malia que a inmensa maioría é honesta e prefire non correr riscos... No merece a pena, creo eu. A mí me da mucho pánico. Non creo que me compensa, a verdade. O profesorado vese abocado a reforzar os controis, mesmo con inhibidores á proba de copións. O sea, tiñan como un aparato para ver se había ondas, non, dos móviles. Sí, pasaban un aparatiño por toda a aula. O sea, a veces o reloj quitabancho tamén, se era reloj inteligente. Sí que temos que recoller o pelo, mostrar as orellas. Das clásicas chuletas analóxicas aos novos enxeños dixitais. Cambia a tecnoloxía, pero non o engano dos que queren aprobarse en esforzo. Se teñen fillos en idade escolar, seguro que lles vai interesar isto. As familias con rendas de menos de 10.000 euros ao ano van ter axudas para os gastos do colexio o próximo curso. A Xunta acaba de aprobar 3 liñas de apoios que suman 17 millóns de euros. 9 millóns van ser para financiar os vales de material escolar, case 6 deses millóns para axudas á compra de libros de texto e unha achega de máis de 2 millóns para os centros que teñan que renovar o fondo de préstamos. Galicia vai ser a primeira comunidade en engadir un reforzo da vacina contra o meningococo B aos 12 anos. A partir de maio vaise inxectar aos rapaces que cumpran esa idade unha nova dose para protexelos desta infección que provoca doenzas como a meninxite. A Xunta tamén vai mercar un 30% máis de vacinas fronte ao virus do herpes zóster, que se administra ás persoas de entre 65 e 80 anos ante o aumento da demanda. Galicia está á cabeza de toda España en hortas para autoconsumo. Seguro que vostedes mesmos plantan algo ou familiares ou amigos. Por tradición, por aforro ou por saúde, son moitos os que se dedican a cultivar os seus propios produtos. Un traballo que aumenta estes días. Damos de folla primeiro para non ter que sacar. E despois porque lle axuda un pouquiño a manter a humedad. Hai un par de semanas que Herminia plantou as cebolas. Hoxe botalle folla para que non medre a erva. Lo menos tes algo máis ecológico. Eu non sulfato con nada. Prefiero non ter cultivo ningún, pero non sulfatar. Leva máis de 3 décadas pondo horta. Varios produtos agardan aínda para ser trasplantados. O calabacín, tomatiño negro e pepino. Entón ahora esperaría que crezcan un pouquiño porque están un pouquiño chuchurríos, tan delgaditos e que engorden un pouco e despois pasos á terra. A poucos metros, Laureano ensínanos a horta que coida. Aquí hai cebolas, ensalada, boto así, legumbre, tomates, pementos, cebolas, allos. Os paus pinchos primeiro e despois fago buraco. Isto é pros pementos, pero hoxe toca plantar repolos. Hai 5 anos que o usuario da residencia Santa Marta e a horta é a súa mellor terapia.
Joder, a mí gustame moito, tranquiliño de maravilla, cava outro cachiño ali adiante, aquel que ten máis erva, vou cavar aquel. Manteño o horto e mantelo activo a nivel cognitivo e tamén a nivel físico. Un traballo do que acaban disfrutando todos os internos. Entre dos pimientos de padrón que saliron aquí da horta e os tomates, esas ensaladas, pois teñen outro sabor. Entón aí os disfrutan todos. O sabor dos produtos cultivados por un mesmo. Parte do interior e do sur de Galicia estaban en aviso por treboadas e chegaron a unha situación que deixa imaxes moi chamativas. A formación de nubes mastodónticas que lles din, coñecidas como mammatus, un nome que obedece a que presentan unha gran masa en forma de protuberancias que semellan senos boca abaixo. A súa presenza indica que preto pode desatarse unha forte tormenta, como así foi. A ameaza de treboada, como a que descargaba esta que ven con moita forza hai unhas horas en Navia de Suarna. Sarabiada estragou hortas recén plantadas, aínda que algúns gozaron co pedrazo que cubriu o chan. A montaña de Lugo é unha das zonas onde máis risco de treboadas xunto con parte da provincia de Ourense. A princesa Leonor estudará Ciencias Políticas na Universidade Carlos III de Madrid. A herdeira elixiu un centro público para iniciar no vindeiro outono os estudos superiores unha vez remate este verán os seus 3 anos de formación militar. Son as últimas imaxes da princesa Leonor. Tomáronse o pasado mes de decembro durante o seu segundo voo en solitario na Academia do Aire de San Javier. A Casa Real difundiunas o mesmo día en que anunciaba que este será o próximo escenario da súa formación, a Universidade Carlos III de Madrid. Neste campus de Xetafe, a herdeira iniciará este outono a carreira de Ciencias Políticas. Os seus pasos abandonan por primeira vez a senda que seguiu o seu pai, no seu día estudante de Dereito. Leonor entrará na universidade 2 meses antes de cumprir os 21 anos para completar os 4 anos do grao. A Casa Real destaca que o fará nun dos centros públicos máis prestixiosos de España, a diferenza dun bacharelato cursado nun instituto privado de Gales. Ese paso polo estranxeiro eximirá a princesa de realizar a proba de selectividade, aínda que a cambio tivo que acreditar un bo expediente académico. Dado o seu futuro papel á fronte do Estado, está previsto que complemente as materias de políticas con clases de reforzo no estudo da Constitución. Durante estes 4 anos, a herdeira seguirá participando en actos institucionais, aínda que de xeito máis limitado. A princesa Leonor rematará este 15 de xullo a súa formación militar, 3 anos nos que, ademais de San Javier, pasou pola Academia Militar de Zaragoza e a Escola Naval de Marín. Con esta información finalizamos o informativo de hoxe. Poden seguir ben informados en g24.gal e nos boletíns horarios da Radio Galega. Que teñan unha feliz noite. Ata mañá.